Bueno, vamos a seguir cas charlas coloquio que leva a cabo a directiva do Estradense en este ano centenario. Despois de pasar unhas boas vacacións de Nadal, volvemos a vernos con un grupo de invitados distintos que teñen como algo en común, que todos son canteiráns, é dicir, todos son da Estrada. Empezaron a xogar no Callobre ou na Estrada, pero todos son de aquí. Vou a presentárvolos. Vamos a empezar de izquierda a dereita por Hugo, que é xogador actual do Estradense, quizá dos máis xóvenes e dos máis revolucionarios, me refiero ao campo de fútbol, polo regate. Destacaría del, pois, que é un extremo veloz, ten velocidade con balón e sobre todo o regate, como decía, non? Bueno, os chavales e as chavalas, pois, cando entramos no campo, estamos mirando a ver se aparece Hugo no 11. Logo está Pencho, que, bueno, xa é un home da casa, todo o mundo conoce, entrenador de juvenis. Diría que foi un centrocampista, digo foi, porque ainda están os veteranos, pero digo foi. É un centrocampista que lle gustaba xogar moito balón, se podía dar ao primer toque, non daba ao segundo. Bueno, bastante completo como no medio campo. De Lino, pois é unha leyenda no Estradense. Eu non che vin xogar, todo é do que nos comentaron, que foches un bo central ou un medio defensivo, ibas ben de cabeza. Esa sería a característica ou a túa, non? De Lalo, pois sí, vino xogar, é un chaval, un xogador contundente, fuerte, ocupaba bastante o medio campo, moito espacio, era difícil salir da marca del. E de Martín, sí, reconozco que estuvo moitos anos no Estradense, sobre 10 anos aproximadamente, e vino xogar moito. Un lateral e tamén algo de central, pero sobre todo lateral fuerte, gustaballe moito correr a banda, é difícil salir da súa marca. Bueno, unha vez presentados, pois vamos a dicir unha preguntiña en común a todos, porque vamos a tratar o tema do fútbol base, xa que todos somos canteiráns, pois vamos a tratar ese tema. Vamos a facer, antes de entrar en coloquio, unha preguntiña a cada un para os que nos vexan, pois que sepan máis ou menos o que é agora o fútbol base, porque antiguamente Lino non existía o fútbol base. Entón vamos a facerlle unha pregunta. Empezamos polo máis xoven, por Hugo. Que se considera o fútbol base para ti, Hugo? Pois eu creo que o fútbol base son todas as categorías polas que vas pasando antes de chegar ao fútbol senior. Bien, o sea, todos os nenos antes de chegar digo, a partir dos 18, que acaban sí, a formación antes de chegar ao senior. Moi ben. Para Pencho, por que é importante, Pencho, o fútbol base, xa que estás metido nel? Hombre, eu creo que é moi importante o fútbol base e engadirlle o deporte base, porque sobre todo nas edades hasta infantiles vai generando nos rapaces convivencia, relacións entre eles, saber un pouco tamén, cando digo de deportes, porque non só o fútbol, sino outros deportes, conocer varios deportes para despois ir pouco a pouco, os que nos gusta o fútbol, os que lle gusta o fútbol, pois poder desenvolver as túas habilidades máis específicas que son do fútbol. Pero creo que o tema de estar metido nun club, en varios clubs, ou en facer deporte, para calquer neno, creo que é moi bo. Bien. Lino, pregunto, cal é o obxectivo fundamental do fútbol base? A ver, que é o máis importante do fútbol base? Referímonos aos nenos, non? Ti que dirías? Que é bo para todos os nenos? É bom para todos os nenos, para todos, é precioso para isto, ejercitalo, Non importa que sea neno, nin que sea nena. Sí, no meu tempo importaba, pero agora non importa. Agora non importa, claro, antes era todo neno, sí. No meu tempo era así. Sí, bueno, pois creo que a función máis importante do fútbol sala é eso, que cantos máis nenos, mellor. E non importa nin a edad, nin a condición física, nin o color de piel, verdad? Sí.
Bueno, a Lalo voulle preguntar que son os futbolistas base, Lalo? Para ti, que serían os A futbolistas ver, o base? fútbol base, en principio, é a parte máis importante no camiño do xogador, é onde reciben a súa primeira experiencia no fútbol, adaptado a eles, claro. E, bueno, trataremos de que sea o máis agradable e divertido posible para eles. Sí, o máis importante é que xogue e que disfrute. Que disfruten, dentro dunha armonía, claro. Perfecto. A Martín, bueno, isto da edad, podo cho preguntar, porque hai unha edad mellor que outras, non? Pero desde cando se pode empezar a xogar Sí, bueno, no fútbol? Agora empezar pode ser desde os 4 casi, que se pode empezar a entrenar, 4 5 anos. Pero bueno, polos estudios que houbo, tiñen que as mellores edades entre os 7 e os 12 anos para que xa teñan pois, máis conocimiento e aprendan, onde cando mellor aprenden. Sí, sí. Sabes, pois, xa todos os conceptos que empeza a ter o fútbol. Hoxe iba a preguntar que hoxe hai moitos ojeadores, non? No fútbol así. Xa saben todos os equipos quen despunta e quen non. Que verá un ojeador ou un observador no fútbol base de cada equipo? Agora cada vez sí que hai máis, a verdade. Pois non, eu creo que no que máis se fijan pois, son nas cualidades ao final, nas físicas, nas técnicas e nas mentales, non? E pois o control, o pase, o disparo, a capacidade de ler o xogo, as cualidades esas nas que máis poidan destacar para pois, poder captalos. Sí, eu creo que sí, que neses aspectos que máis se fijan. Bueno, vou soltar unha pregunta aquí ao aire, empezamos o coloquio, pois o que queira empezar, pois dice algo, non? Todos sabemos que hai rapaces que despuntan máis que outros nas escolas deportivas. Imaginarvos que o noso fillo pois despunta máis que outros, e hai un equipo que o ven a buscar. Claro, supoño que falarán pois co equipo onde este, falarán cos pais, levarémoslo para outro equipo para xogar na mesma liga ou liga superior, non o levaremos, quedará aquí. En isto hai moitas opinións, porque depende de moito tamén das condicións da familia, se pode ou non pode, non? E logo, pois, quen dice que ese neno pode ir ou non? Se o dice o neno, ou dicen os pais, ou a familia, quen empeza a decir algo sobre este comentario? Lalo, ti tes o neno xogando fora, non? No. Está entrenando. Sí, entrenando. Sí, está entrenando todas as semanas. Dime algo. A ver, empecemos, fútbol base. Sí. Pode estar cos amigos, compañeros, Sí. compañeros de colegio, donde dependendo das edades que vaya subindo de categoría, non? A Levín, Sí. infantil, pois ao pasar ao como é agora neste caso, que me pasou ao instituto, pois vai conocer outros nenos, vai... Eu creo que hasta certa idade eu sempre funda a teoría de que cadete juvenil sobra para cambiar de aires ou para si vas a ser mellor ou peor. Hasta esas edades eu creo que debían estar máis, que sí, que aprenden cousas, sí, pero máis centrados nun equipo base pequeno. Vale. Digo porque a veces os pais apurámonos moito, non? Queremos que, bueno, por ir para ali, pois parece que xa é moito mellor. Pode ser, pode ser. Pode ser. A nos, por exemplo, píllanos nunha zona un pouco lexianas, tanto da Coruña, que, bueno, falamos de Deportivo Celta, en Galicia, pero Sí. está Pontevedra, está o Lugo, está certos equipos, pero se vivíramos en Vigo ou en Coruña, pois, bueno, Sí, xa tes máis marxen, pero, bueno. Alguna cousa a favor que de poder ir a un equipo, bueno, supoño que un pouco máis nivel, claro, lógico. Home, eu creo que estar sempre en un equipo de maior categoría sempre vai axudar, non? O que pasa que o que estamos falando, o mesmo que di Lalo, o que hai que poñer digamos, na palestra a familia, que ao final a que vai a ter que tomar a decisión é a que edade son e con que repercusión, é dicir, o que decimos, nós estamos na estrada non é o mismo que pois o que estaba falando agora con Lalo, na edad de Lalo que había un Compostela en primeira división, non? E un Compostela Sí. cunha base
formada con equipos en todas as categorías a primeiro nivel. Entonces, de feito, Compostela foi un dos equipos que cando se desfixo tiña as categorías inferiores todas ao máximo nivel. Bueno, pois estamos a 20 km de ir a Santiago. A no Santiago é un paseo. Ahora, desplazarse a Vigo, desplazarse a Coruña, neste caso, con rapaces de 10, 11, 12 anos, bueno, pois eu creo que podría haber tempo, non? Porque despois hai un problema, creo que o gran problema que lle vexo a todo eso é vas, pero non che preparan, te ilusionas para ir, pero non che preparan para cando ves. Vale. E depois iba a preguntar Eu vou un pouco por aí, sabes, volver non é malo, No. pero é difícil de asumir moitas veces tanto o neno como a familia como o seu entorno, para min, e eu creo que non é malo porque é bo en canto con que mellor entrenes, ¿no? Pero digo, o sacrificio é moi grande e non todo o mundo dispón de unha tarde libre para marcharse a... Sí. Logo tamén está outro problemilla, que xa que está Hugo nos estudios, podía ser que tamén houbera problemas cos estudios, non? Sí, claro, a ver, se das compaginado os viajes a cidade onde entrenes, o clube onde entrenes cos estudios, pois eso perfecto, pero eu penso que a esas edades o primeiro é pois o tema familiar, se os pais poden, se están dispoñibles para levarche todos os días, e tamén un tema estudios, que tamén é esencial. Se non das compaginado, é inviable. Xa. Bueno, os estudios e os amigos, como decías ti, os amigos son importantísimos. Bueno, esta pregunta é así un poquinho compleja debido a todas as cousas que conlevan a que o neno poida sufrir en algún caso, ou a familia, ou non, non? Bueno, que facemos, Martín, que facemos cando ese neno non chega arriba e ao mellor ten que volver? Que o que acababa de dicir Pencho. O que di, que ao final eso, pois, o primeiro abrir os brazos para collelo, intentar, pois, facer que se sinta outra vez a gusto, porque ao principio, pois, igual ten ese recelo de non sentirse a gusto por ter que volver. É unha cousa que ao final o fútbol base, pois, de aquí, por exemplo, ou calquera rapaz que veña ten que volver a sentir que está outra vez nunha familia, que non pasa nada por ir e intentalo, é cuestión que pasa na vida, intentalo que era volver a levantarse e volver a intentalo. Bien, sí, o que pasa que sempre hai causas que... Claro, hai causas e logo hai equipos que os seus objetivos de fútbol base son uns ou son outros, e da que o equipo sea de primeiro nivel, é dicir, moitas veces os objetivos pois, poden ser manter as categorías. Entón, o que lle interesa a eses clubs é manter as categorías, porque se ve en moitos dos casos e o debate de sempre, por que non se tira máis da canteira, e cando tiras da canteira de juveniles ao equipo, e se ve nos casos que se tira unha, cando non hai unha solvencia económica, pois non queda outra, ou moitas veces, como pasa, pois cando un entrenador de base sube e tira deses xogadores que ya a él lle generan confianza e saben que pode apostar por eles que non tal, pero claro, o de decir chegar arriba, cada un ten o seu. Entonces, por eso digo moitas veces, pois para min xogar nos Tense, pois creo que era a lo máximo que podía chegar, vale, pero hai moitos rapaces que aspiran e na base aspiran a eso, pois a chegar a xogar nos Tense. Porque o que decía Hugo ao principio, é dicir, ti vas te formando cos equipos, ¿no? E vas avanzando, pero claro, vas vendo hasta donde, es decir, non te planteas, eu non sei os objetivos que pode ser ter Hugo, pero por exemplo, chega a ter o ano pasado, si cada este objetivo había... Sí, o meu objetivo ano pasado era o Estradense era o máximo. E estuve xogando en estaba no Campus. Sí, estive no Campus, é o que dicía Martín. Claro. Ao volver, pois non é fácil. Non é fácil. Pero que che fagan sentir esa cercanía, pois é o esencial cando tens que vir de volta. Se ti cumples aquí
E pois axudas e te sacrificas, que é o máis importante tamén. A ver. Pois cada vez o obxectivo vai sendo máis alto. Pero vaiche evolucionando, sí, porque el pensa, seguramente que pensa o que tiña ao seu redor o ano pasado e di, ahora en cantos dos meus compañeiros do ano pasado do Compos están mínimo Sí, disfrutando de poder xogar en terceira? Pois non sei, Dous. E en terceira nos top 5, porque ustedes son mismo un equipo de, sabe, entonces Hai dous. por eso moitas veces que che repercute no Noia, hai 2 no Noia. Sí, iba a decir Lalo. Si, eu creo que o que é agora mesmo a sociedade, que o tema de rapaces, de fútbol base, de chego, eu creo que estamos un pouco sobrepasados, porque ao final vai chegar un de cantos pasan polo Celta, cantos pasan polo Deportivo, cantos pasan polo Madrid, cantos xogan no primeiro equipo. Ao final, de millóns de persoas chegan 2. Se vemos as canteiras do Celta ou do Depor, sí, hai gallegos, pero tamén hai moitos da fora. Sí, claro. Non son só gallegos, 1, 2. Entón temos que mentalizar aos rapaces de que vas xogar un bo conxunto, vas xogar un bo equipo, vas aprender moitas cousas para poder xogar no Estradense, poder xogar en Segunda B, poder xogar no Pontevedra, poder... O Celta, 1. Bien, pero non podemos rasgarnos as vestiduras por non chegar ao Celta ou ao Pontevedra ou a Quero outro. dicir, oye, Non? Hoxe, gracias a Dios, pois temos outros equipos que, aunque sean un poquinho a nivel inferior, pois donde podemos xogar. Antes non había nada desto, Lili. No. Antes había un equipo e punto. Na máis. Pero hoxe temos oportunidade que non chegas ao Estadense, pero chego a primeira regional, Aí está a primeira, por ser a pregunta que me fixexe a mí, o importante é o fútbol base. Por eso decía, o importante é o deporte e despois, dentro de facer deporte, o deporte que che gusta. Entonces, cando ti che gusta xogar o fútbol, o teu obxectivo, o final que é o sábado ou o domingo, ir a xogar. Con que equipo? Co equipo no que realmente podo estar para xogar. E entonces o nivel ou sube ou baixa, pero os que nos gustou xogar o fútbol, non. Martín? Sí, máis estás claro. para disfrutar. Ao final, pois cando estaba empezando no Estrense, había moitas veces que non podías ir arriba. E ti chegaba o domingo e dabache igual, pois ibas arriba a xogar moito mellor, e senón, pois xogabas en segunda ou en terceira regional e non pasaba nada. Quero dicir, disfrutabas do fútbol, que ao final é o que se trata. Perfecto. Bien, vámonos a poñer en situacións de entrenadores. Aquí hai entrenador, non sei vos, quero ser. pero bueno, pasamos por esas categorías inferiores, e por nenos maiores, pasamos por algo de todo. Vamos a supoñer que somos entrenadores, estamos entrenando un equipo e resulta que a veces, pola ambición de querer ganar, porque agora o fútbol é ganar, non miramos outra cousa máis que ganar, competir. A veces olvidámonos da formación, cando a formación é o principal, non? Sí, seguro. Eu digo que non están separados a palabra formación, competición, porque unha persona ben formada pode competir, non? Sí. Se non chega a competir tan arriba, pois compite un pouco máis abaixo. Pero dos entrenadores, que destacaríamos no fútbol base dos entrenadores? Que jugo lle hai que quitar para que os nenos se beneficien dese entrenador? Non vou dicir aos entrenadores que Pregunta moi difícil. difícil. Pois creo que xa contestamos unha é pasalo ben. Non sei quen foi que dixemos disfrutar disfrutar do fútbol. Eu creo que ese é o primeiro. Eu tamén creo que tamén tens que enfocarlos a aprender os valores que ten, pois, o deporte e o fútbol, o compañerismo, e axudarlle ao que tes ao lado. Pois esas partes tamén tens que ir enseñándoles desde pequeno, non? Creo eu. Sí. Son as importantes. Sí, bueno, eso é formar o neno, enseñarlle claro. todas esas cousas. Non só se forma o que é futbolísticamente, senón tamén como persona, non? Eso é o ideal, sí. Chegamos a intentar esas cousas. E algo máis en este tema, porque agora vamos buscar a fortaleza do entrenador. Vamos a ver. Hugo, vamos facer unha pregunta así un pouco personal. Bueno, ti tuveches poucos entrenadores hasta ahora. Sí, non tuve moita variedade, non? Non, pero aquí alguén tuvo moitos.
ti, por exemplo. Seguro. Bueno, no meu punto de vista que eu teño comentado, pois para min houve un entrenador que me marcou, non? Que doume huella del. Tuve moitos, pero a mellor non me dicen moito, non me dicen nada. Pero eu como xogador sempre temos un modelo. O sea, vemos o entrenador desde outro punto de vista. Non o vemos como xogador, vemos como alguén que sabe, como alguén que te axuda, que te apoia, que te enrollas con el, sabes? Enrollar, me refiero, cando non está xogando, non? Esa labor do entrenador, tantas cousas pode facer un míster a nivel de nenos pequenos. Eu penso que o principal que te pode dar é confianza con el para tratar todos os temas que queiras. Que sea como un amigo fora, tamén separando o campo, porque fora hai que ter respeto dentro do campo, é fora, pero esa confianza que podes ter con un entrenador é moi gratificante. Algúna cousa máis? A ver, como entrenador, digamos que os entrenadores ao final somos os que intentamos facer o equipo dentro do vestuario e facer o grupo, porque ao final os xogadores somos nós, é dicir, miras e ao final ti miras a alineación, estou non estou, non me puxo, cada un jura por dentro, porque hoxe non xoguei se tiña que xogar, ou teño que xogar entón o entrenador ten que, pero eu creo que despois desa parte que eu creo que o que hai é pois o mismo que pasa pois na ensinanza, é dicir, cando ves alguén despois de que fuches o seu entrenador, pois esa confianza ou esa tal de poder seguir falando con eles, de conocer, eu que estou sempre no fútbol base, pois é eso, pois xente que ahora ten 30 e pico, 40 anos e que te siguen falando e moitas veces comentándoche algo que a eles lle marcou unha locura, moitas veces, ou ben ou mal, que ti non eres consciente en calquer tipo de comentarios, que eles se quedaron con eso e que lle marcou, e dixo, eu o día que me dixeches, e iso sí que, e iso valo vendo co paso dos anos, que xa temos uns anos. Eso pasou agora un sábado que salín e atopeime con unha generación de rapaces que ahora xa ten 18 a 19 anos e que me recordaban eso, que cando tiñan 7 ou 8 anos que empezaban, pois anécdotas de cando os entrenaba, que dicía, ostras, como se poden acordar se fai 10 anos deso. E que eso é moi gratificante, non? Un entrenador creo que é o que máis. Eso pásanos porque o entrenador ou o enseñante temos moitos nenos, entonces eles miran máis para ti, porque ti non te vas a acordar de todos os que pasan por ti, non? Entón é máis fácil de que ocurra eso. Bueno, algo máis? Vamos a ver. Un equipo propio na casa. E tiñes un equipo propio na casa? E dominábalo ou non? Sí. Bueno. Pouco a pouco, pero non domina. Pero porque tiñas un axudante, unha entrenadora. Sí. O que pasa que ao principio eran todos titulares, pero ahora hai suplentes tamén, ahora cuidado, ahora... Bueno, pois destes comentarios de entrenador, vamos a deixar, vou facer unhas preguntas personales para que a xente que vos vexa pois despois na Facebook ou en Google, pois que se enteren un poquinho de todos vos. Vou dicir a Hugo, estás a gusto, Hugo, de vir para o Ostradense, encontraste ben? É onde mellor podo estar. Sí. Sí, seguro. Estás contento, non? Sí, o grupo é a hostia, a verdad. Eu sinto-me super cómodo aquí na casa, cos amigos, que xa podo tratados así, e nada, con moitísima confianza. Estou me acordando de que cando entro no campo de fútbol a veces hai nenos pequenos que están mirando, nenas, non só nenos, juega Hugo. Están facendo esa pregunta porque son rapaces, bueno, rapacitos, agora ven unha pandilla enorme de nenos e nenas ao campo de fútbol que antes non viña, non? Ese será por algo. Bueno, e a Pencho, como está no fútbol base, pois a ver,
temos algún grupiño de aquí a pouco tempo, ou se tes xente que pode pegar un pouco o salto estradense, tardaremos moito tempo en ver eses nenos. A ver, eu creo que é exactamente igual que o que pasou hasta o momento. Todo vai entre o nivel que poida ter o equipo senior, en este caso, estamos falando de un equipo en terceira división, entre os 5 primeiros de terceira división, e nós, por exemplo, no noso caso, eu levo os juveniles que están competindo en primeira, ¿no? Entonces, claro, o salto que teñen, estamos falando de que Hugo, que a mesma edad que moitos dos que teño agora, o ano pasado estaba competindo en División de Honor. Entonces, o salto é moi grande. Sí. Pero, bueno, ben é certo, por as circunstancias que son, hai moitos rapaces xa que están entrenando co primeiro equipo todas as semanas, pois xa chegaron aí hasta o máximo, creo que foron 4 ou 5 seguidos convocados, xa hai 7 que está xogando. Entonces, bueno, que ocurre? Que ahora mismo eu creo que é complicado hasta que non se vaya xuntando o de que vaya subindo de arriba. E logo, a segunda parte, que o que lle pasou a Hugo, que é espectacular, que con primeiro ano de juvenil, primeiro ano de senior, estar, a lle pasou no Estradense con 18, 19 anos. Pues, a min, por exemplo, pues me pasou con 20 algo de anos, é dicir, hai tempo, o que decíamos, o que tese que seguir e ir aproveitando as oportunidades. É dicir, se che gusta o fútbol, en algún momento vai a... Tal, o que pasa que hai moita xente que chegado a esa edade juvenil, como que xa non quere tal, pero eu creo que sí, porque aparte deso hai o que ven por abaixo, é dicir, os infantiles están en Liga Gallega, os cadetes están para poder chegar a División de Honor, é dicir, o juvenil está para loitando para subir a Liga Gallega. Entonces eu creo que todo eso vai a repercutir, porque ao final todas as boas generacións que tuvo Estradense xogadores veñen dos equipos tanto no Sporting como no Callobre, que eran equipos que xogaban en Liga, competían en Liga Gallega, o mismo Estradense de juveniles cando estaba en Liga Gallega, e o primeiro salto que hai que dar. Sí. Home, é así. E aparte desto, que temos ahora mismo moitos juveniles da Estrada xogando en categorías altas en juveniles. Entonces, ao final, pois é o mismo que lle pasa. Por eso digo que somos, bueno, ahora mismo nós temos dous casos, ¿no? Está Sergio e está... E a veces hai que dar un paso atrás para dar dous adiante. Efectivamente. Entonces eu creo que a Estrada sempre tuvo xogadores para estar tal. O que pasa que bueno, depende de moitas circunstancias. Unha delas, o entrenador, por exemplo, ahora porque temos a sorte que está Manuti e Javicho, que creen e apostan por esa parte. Tamén. Eso é importante. Unha directiva. Por iso depende de moitas circunstancias. Moi ben. É máis que os conocen, quer dizer, non é só querer e apostar, tamén é conocelos, e por iso é moi importante ter un... Hai moitos xogadores do Estradense que agora está entrenando no fútbol base, eso tamén genera o de que os rapaces veñan aos partidos. Todo circula na mesma dirección. Entonces eu creo que eso... Bueno, se temos sorte, canto máis aquí arriba estén os equipos, maior nivel hai, e antes podemos chegar arriba. A ver se temos esa sorte. Ti entrenaches os nenos pequenos, e máis os maiores, pero estamos falando dos pequenos. Gustouche moito? Moito. Unha ilusión, foi unha gran cousa aquí na Estrada, era aquele Callobre que se preparou ali para ir xogar co Celta, co Sporting de Gijón, a Coruña, a todos os rapaces moi simpáticos, moi obedientes, e eu, o que pouco que sabía, pois enseñei, non sei, pero pasaron moi ben, Foi un recuerdo maravilloso. Un momento bo da túa vida. Da miña vida. Que non olvidas. Despois tamén preparei o equipo da casa. Pero eu teño que dicir unha cousa do que di Lino naqueles tempos con aquel equipo de juveniles que nós non éramos, nin eu, nin por exemplo, pues, nin Manolo, éramos aquela de ser infantiles ou alevins, non aquel equipo de juveniles que lle xogaba ao Gijón, lle competía a calquera, pero depois, si eso do Gijón era unha cousa moi ilusionante, porque eu non era por exemplo, de Callobre, pero se formaba un equipo, nos levaban a Gijón a xogar
con reforzando o que era naquele momento gallo, e marcharse ese fin de semana con, non sei, con, en sexto, con 12 anos ou con 13 anos a xogar contra, chegar a mareo, todo mareo esperando, eso, ti tamén foras, non fóramos, sí, eso eu creo que eso naquel momento era top, era Mira, pero ahora, claro, a persona con bastante edad, pero na túa mente non che gustaría volver? Non querías estar nese momento outra vez? Eu encantado de la vida. Ahora mismo, ¿no? Tanto é que preparei o equipo da casa. Bueno, e que tal está o equipo de casa? Moi bien. A todos eran vos. A todos. Xa teño dúas de netos e de tal. Pois calquera Netos, moi ben. Bueno, Lalo, en o fútbol quedouche algo aí que ao mellor querías conseguir e non... Hombre, Que a ver, aí. eu pillei as épocas difíciles como Pencho e compañía, non é o fútbol de agora, non? É máis difícil todo. Quedou unha pega non haber xogado, poder haber xogado en primeira división. Tuve unha oportunidade, non aproveitei, pero bueno, non me arrepinto de dei tamén ao mellor un paso atrás, pero bueno, foi moi ben, non me queixo. Bueno, e como foi o teu paso polo Estrense, Martín? Que recordos tes? Recordo moi bo, ao final empezamos nunha época que me penso de que foi un pouco difícil, era unha transición na que pois cuestións económicas e así o equipo tuvo que dar un paso atrás. A mí valeu para dar un adiante nese momento, pois entramos moita xente da estrada e tivemos momentos que eran jodidos pero que foron super divertidos, que despois pois acabar xogando a fase de ascenso segunda ref co Estrense no Arosa, pois eso imagínate o que é para unha persona que un rapaz da estrada, eso é impresionante, ver o ambiente, chegar ali con xente da estrada esperándote o autobús, pois eso foi un recuerdo pois inolvidable. Moi ben. E Hugo, temos un primer gol en terceira división. Contanos como foi, porque eu acordo de darche un abrazo, pero non sabía o que facía. No, eu Che perdí, non sabía o que facía. Eu tampouco, sei moi ben que fixen. Recibí un galón ali, fixen un recorte, metina, tampouco pensei nada, saleume solo. creo que está mentindo. Está mentindo porque regateou un par de veces. Porque ese E buscou a perna dereita ese para meter a regatero línea preparado. que sí. Está preparado. No. Ese recorte para dereita que ten buen nombre, eso saleche sin pensar. Por eso Claro, exactamente. Foi Sí, é automático. innato, Sí. foi innato. foi gato, sí. Por eso se ve que ti eres máis de izquierda, da parte izquierda que da dereita. Porque vai para buscar o pé dereito. Sí, Non? sí. Gústame buscar Bueno. a dereita. Levamos boa línea, vamos ben. Que facemos? Ascendemos? Celebrámoslo? Ou non? A ver. O Vos, pero non, hombre, sería espectacular. O sea, si xa di el que foi a leche xogada, Sí, claro. imagínate ascender. Eso xa ten que ser tremendo. A ver, eu, polos anos que teño, vivín os de ascensos na aficionado, cando foi o de terceira non teño tan que fora tan espectacular o ascenso no que estabas ti. Sí. De preferente a terceira como foi o de primeira a preferente. Sí, claro. Eu creo que o de primeira a preferente Sí, eso foi impresionante Alán Ponte Sampaio. Sí. O sea, entonces, bueno, pois eso todo, pois se genera ese bo ambiente, esa cantidad de autobuses que Sí. eso era tremendo. Entonces, eu creo que ahora se está en ese a xente está ilusionada, o campo está Sí. cheo, Sí, está sí. hai xente. Entonces, me fun polas ramas e quedei fenomenal. Entonces, o que os juveniles, bueno, é a idea. A idea é o que falábamos, é dicir, a idea é que o equipo ten que competir máis arriba, a Estrada ten que ter, é dicir, a Estrada, si antes, habendo dous bons equipos de base, como era o Sporting e o Callobre, loitaban moito entre eles, pero sempre había alguén dos dous que estaba en liga, daquela liga gallega, que era o máximo que de infantiles ou de cadetes que había. En gallega había nacional, depois surdiu a división de honor. Pois eu creo que a Estrada, con todo o que ten e todo o que ven por abaixo, a cantidad de anos que ten, pois ten que volver outra vez. Eu creo que xa foi bastante injusto
o ano pasado descender, pero bueno, vamos a intentarlo, vamos nese camiño, mañán empezamos a segunda fase e a ver si seguimos indo. Bueno, a ver, Esa é a idea. esperemos que sea así, teña un final feliz todo. Acórdate de todos os compañeiros, a maioría, non? Sí. Rocío, Mantiñán, Rico. Hombre. Os tamén se tiña todos así de por aquí, menos algún da aldea. Quen eran os da aldea? Da aldea, el de Marea, había varios. De Callobre tamén había un par deles. Pero eras ti, Eu máis outro que non podo xogar. pero creo que eras ti e máis rico os da aldea, Da non? aldea, sí. Ele era de Gión, eu de Callobre. De Moreira. De Moreira. De Moreira. Sí. Moreira. Pero mira, dixeronme que nun partido do Estradense na túa época que bueno, xa era tía máis Goldar, era dos máis veteraniños, e había unha gran cuadra de rapaces, e que nunha expedición, non sei se foi a Ourense, non sei onde foi, que comechedes fora, e non sei que pasou cos bistés ou cos patatas. Conta, que pasou? Fomos a comer, entonces, foron rapaces moi novos, non? Pero nós éramos máis veteranos. E piñeron de comer unha pequeña de sopa, unha pouquinha, pero logo despois unhas costillas moi boa, non? De patacas nada. E entonces nós éramos veteranos e tiñamos dous compañeiros que eran rapaces novos. Cuidado ca carne, que isto despois xogase moi mal comer. Entonces, dixo, bueno, comeu un pedaciño, outro se lo cortamos e comemos, non sei, como Eran patatas. Eran malas as patatas para xogar. moi malas, moi malas. Bueno, tes algo bo que hasta os de Sanxenxo che viñeron a buscar para xogar en Sanxenxo. Sí. Tuveron locos naquele momento e querían te levar para entrenar os No, Sanxenxo. eu estaba en Sanxenxo. Sí, já sei. Eu estaba en Sanxenxo a comprar ali Sí. ou alquilar unha panadería. Entonces, non sei, un señor de Pontevedra que eu tiña moita confianza con eles. E Sanxenxo non tiña nada, tiña os nomes. E dixo, coño, pois, dos mellores entrenadores que hai por a zona de aquí, quen é? Se me caíron en riba, pois non houve maneira. Entón eu fixenlle un trato que eu tiña que me ordenar os rapaces, eu estaba pagándole un impuesto moi grande, eu non podía perder o tempo a entrenar pola semana. Eu, se querían, ordenábalos para xogar, había que facer xogar como eu quería, Sí. e que me obedeceran e tal. Entón, nós si aceptamos, e de colar nada. Dixen que nós non había. Entón, aqueles rapaces foron, eu tiña unha certa fama así de tal, perlei con eles, foron a entrenar, cada un no seu puesto, cada un tiña que facer o que normalmente podemos todos. Colocalos, e ganar os partidos todos. Moi ben. Sí, Bueno, a mí untosme tanta clientela ali nunha panadería que Iso é positivo. que aquel iba fenomenal. Pois eso. Fenomenal. E amigos que ainda os conservo hoxe, Digo eso porque me chegaron noticias de que sí, fixaste moitos amigos, Sí. e incluso despois, non sei se te acordas, pero apareceu un señor aí en Callobre con 2.000 pesetas ou non sei canto para poder pagarse, que ti non lle querías cobrar nada sí, do que fixeches na sí. deixaches huella. Sí, viñan uns cartos e recórdome que a miña compañeira Carmiña dixo que os cartos eu nin que os quixo. E nós, moita familia e tal, tuvemos o necesario, pero máis ben corto que raro. Entonces a tipa veu que aqueles cartos tan grandes que me viña a dar o tío por haber feito, e non cobro. Eu non cobro nada no equipo, eu teño que fazer os rapaces o que eu mande. Todo sí, pero non, bueno, esas cousas que é. Entonces, Carmen Ganda dixo, bueno, eu sabía que ti eras algo pampo, pero non pensei que eras tanto. O tío puxo un carto ali diante, eu dixo, é miña parte deles, Xa. Tuvo-no toda a vida. Criar 12 fillos ou 13 non é broma. Facía falta cartas. Bueno, nada. Hai cousas moi bonitas, no fútbol teño cousas moi bonitas. Todas positivas. Moi positivas.
Despois pasámoslo mal, e máis voldar, pasamos mal porque éramos os dous solos da estrada. Os dous solos da estrada, ali xa empezou así a estropearse un pouquinho, porque antes éramos todos. Era unha temporada que xoamos en máis Toño, Sí. Toño Rivas e Goldar. Goldar, que xa son fodeiro tamén. Bueno, Unha rinda. son etapas. Bueno, vamos a preguntar aquí a Lalo que se lle quedou algo aí na chistera. Algo que che quedou na memoria e que recordará sempre. Xa mo dixeches antes o de, Sí, o de primeira división, non? Eso, a ver, sí, que sempre se queda, xa pasan anos, que Sí. a edad pasa e tal, pero bueno, sí, me queda, pois, como se fala en España do templo, pois, haber pisado o Bernabéu, como futbolista. É unha cousa que che queda aí, que lle contas aos rapaces, e mira, Eso, algo que non olvidas, e que lle contas ao rapaz. Sí, ademais, que ainda yo conto e non mo cree, pero bueno, teño que enseñar con fotos que non os do conseguido, pero bueno, pois o ascenso a primeira división, o Compostela, pois fun partícipe dese equipo, non pude haber estuve en o que é a fase final en Xoei porque me lesionara en Castellón, pero bueno, estuve co grupo, quedache para sempre. Sí, claro. En ámbito de fútbol, claro. Bueno, por último aquí a Martín, falando antes de entrenadores, que a mí me deixoume pegada un entrenador, a ti deixouche alguén algún recuerdo especial ou todos máis ou menos igual? En recuerdos pos de todos, pero bueno, ao final quen me dou a opción ese xogar nos trens e quen confiou en mí de verdade, Tinto, Siquín, teño que agradecer moito porque pasaba de entrenou en juveniles, nese momento tamén entrenaba os Tradense, optou por nunca non xogar en juveniles para xa axudar nos Tradense cando tiña os 18 anos, que ainda era juvenil. Ao final eso sí que che queda aí de dicir, pois, a confianza que dicía eu, douche confianza toda cando eres un rapaz, pois, sí Claro. que ti tes un recuerdo, pois, Un recuerdo especial. especial. Sí, sí. Bueno, pois por hoxe xa acabamos. Quedarémonos, eu creo que na primeira parte, sobre todo co tema da formación dos nenos, xa que falamos do fútbol base. Creo que é o tema máis importante, que o neno sea feliz xogando, Sí, moi importante. que disfruten, Sí. e se disfrutan eles tamén disfrutamos nós.